Muy buenas noches. En época de crisis todos sabemos apretarnos el cinturón. Lamentablemente parece que la cultura es siempre la primera víctima de los ajustes, a pesar de que en los discursos todos reconocen que invertir en cultura es invertir en futuro. En el resumen de hoy de Galicia Opina recuperamos las entrevistas al secretario general de Cultura de la Xunta de Galicia, Anxo Lorenzo, al propio conselleiro de Educación y Cultura, Jesús Vázquez, y al secretario general de Política Lingüística, Valentín García. Si les parece, comenzamos por el conselleiro de Educación y Cultura, Jesús Vázquez, quien se refería precisamente a esos inevitables ajustes que hay que realizar en la industria cultural gallega. Siempre tengo la impresión de que la cultura es como el pariente pobre, ¿no? El último de la casa. ¿Tiene usted esa impresión o no? Bueno, evidentemente creo que cuando a alguien le toca gobernar, y le toca gobernar en un momento tan difícil como es el actual, cuando estamos pasando la peor crisis de la historia, desde que hay prácticamente datos económicos y está, digamos, todo en ese sentido analizado con ciclos, bueno, pues entendemos que es necesario adoptar esas decisiones. Y hay una serie de parámetros o una serie de aulas que no se pueden tocar y que se entiende además como un elemento de conexión y de cohesión de toda la ciudadanía, y entre ellos es la salud, entre ellos es la educación y entre ellos es el bienestar y la ayuda a los que más lo necesitan. Y en ese momento hay 5 millones y algo de desempleados, con más de 1,5 millones de familias que no reciben un ingreso, y por tanto creo que a la hora de priorizar, pues es de recibo priorizar hacia ciertas áreas. O sea, que había que recortar en cultura. Es que en ningún momento se está hablando de recortes. Creo que lo que le compete a una administración es hacer un uso eficiente de unos recursos que en estos momentos son más escasos que nunca, son escasos para las familias, son escasos para las empresas, y es escaso para la administración, que es uno de los grandes afectados de esta crisis, porque sí que es cierto que los primeros que la padecen son las familias, y a veces hay esa concepción de las familias son las que lo están sufriendo, pero la administración en este momento está pasando unos malos momentos. Los ingresos, los ingresos de la comunidad autónoma están a niveles del año 2006, con servicios y necesidades del 2012, con 5 millones de parados, con más de 5 millones de parados en España, ¿no? Y además con una capacidad de inversión muchísimo menor, porque los precios son muchísimo más elevados. Por lo tanto, la dificultad de gestionar en estos momentos y de apretarse todos los cinturones y de ser solidario. En este momento es un momento en que toca ser solidario y de ser realista. Su predecesor en la Consellería de Cultura, don Roberto Varela, paralizó las obras del Gaiás. Entiendo que evidentemente esa era una decisión del más alto nivel, también a nivel de presidencia de la Xunta de Galicia. En junio se inauguran 2 edificios que estaban todavía pendientes. ¿No le parece que con esta paralización se desvirtúa de alguna manera el proyecto que en su momento Manuel Fraga había ideado? Bueno, yo creo que es cierto que la Ciudad de la Cultura nace bajo unas circunstancias concretas. Es cierto que hemos tenido unos años maravillosos a nivel económico, de un crecimiento económico significativo, y es cierto que hoy en día era necesario adoptar medidas valientes, llegadas a esta posición donde todavía falta por construir 2 edificios y donde en este momento tenemos 4 hechos, 2 inaugurados hace 14 meses exactamente y 2 que vamos a inaugurar en el mes de junio. Y fue una postura muy valiente de mi predecesor, pues al anunciar a la sociedad gallega que hasta el 2014 pues esos 2 edificios que faltaban por construir se paralizarían a la espera, en primer lugar, de tener un plan estratégico que saldrá a la luz muy próximamente, y por otro lado a la espera de que también la situación económica cambie, y será en el 2014 cuando haya que adoptar una decisión probablemente decisiva en aquel momento, pero que en todos casos esa decisión supuso un ahorro para las arcas gallegas y de 77 millones que nos ha permitido, por otro lado, dedicarlo a otras actividades como hablábamos antes de la sanidad o la educación. ¿La Ciudad de la Cultura es una inversión prioritaria en estos momentos? Creo que es una inversión... Lo que está hecho, digamos, darle contenido a lo que está hecho. Creo que es importante que la sociedad gallega perciba la Ciudad de la Cultura de Galicia como algo propio. Y por otro lado, que es hora de que también rentabilicemos una inversión que se ha hecho durante prácticamente 10 años, o sin ser prácticamente. Por lo tanto, es el momento de que haya retornos para la propia sociedad gallega. Es momento de rentabilizar y de centralizar nuestros esfuerzos en estos 4 edificios y darle una alternativa a esos 4 edificios, de manera que la sociedad y la
la cultura gallega lo entiendan, por un lado, como su propia casa. Por lo tanto, la ciudad de la cultura se tiene que convertir en la ciudad de la cultura de todos los gallegos. Tiene que ser la ciudad de la cultura, de la innovación y de la creatividad. Pero por otro lado, tiene que ayudarnos a promocionar nuestra cultura en el extranjero y tiene que ser receptor de la cultura extranjera de manera que permita, a su vez, un enriquecimiento entre las culturas. Pero eso necesita dinero, eso cuesta dinero. Bueno, la creatividad en estos momentos se agudiza, la innovación se agudiza en los momentos de dificultad y creo que es el momento de presentar un plan estratégico que dé respuesta precisamente a todas estas demandas y a todas estas circunstancias que se han dado, y creo que en ello estamos trabajando y pronto verá a la luz lo que espero que sea el plan decisivo de la ciudad de la cultura, de todos los gallegos. Yo quería preguntarle por el sector audiovisual. Hace unos pocos días hemos visto en la entrega de los premios Goya cómo varias producciones gallegas han tenido el reconocimiento con estos premios. ¿Cómo ve usted al sector audiovisual gallego? Pues lo veo evidentemente en un sector fuerte dentro de lo que es la industria cultural. Es un sector desde luego que ha sido mimado, no ahora, sino que ya viene mimado en esta última década, desde lo que fueron los gobiernos Fraga, que puso en marcha pues todo un plan de apoyo al sector audiovisual, y creo que en este momento está recogiendo toda una serie de frutos, como fueron en la última entrega de los premios Goya, en concreto con la película Arrugas, que tuvo 2 Goya, y el cortometraje Bird Boy, pero que mismo ayer también Lobos de Arga, creo recordar, recibieron también un premio en el Festival de Cine de Oporto. Por tanto, estamos todos los días viendo que el sector audiovisual gallego es un referente dentro y fuera de nuestra comunidad, y ya incluso fuera de nuestro propio país, pues en este momento películas como Arruga está llegando a zonas tan alejadas como Japón, y se está viendo desde luego muy lejos. Desde luego es uno de los sectores que constituyen una apuesta, y creemos que en este momento la unión de la Consellería de Cultura, donde hemos unificado todas las competencias en torno al audiovisual bajo una única ventana, que es Agadic. Actualmente había un consorcio que en este momento está en fase de deshacerse para integrarse todo dentro de Agadic, y por otro lado esa unión de cultura con la Televisión de Galicia, con el propio sector, escuchándole sus demandas y trabajando de la mano, pues creemos que podemos llegar a buen puerto y podemos obtener todavía mejores resultados. Creo que estamos en torno a 8 o 9 Goyas en esta última década, no tengo el dato exacto, 3 han sido en esta etapa y varios fueron entre el año 2002-2006 prácticamente, ¿no? Y recientemente también decir que hemos firmado un acuerdo con el IGAPE de ayuda a la internacionalización, donde se ha puesto encima de la mesa 350.000 euros para poder ayudar a la internacionalización del propio sector, que va a garantizar la presencia del sector audiovisual gallego en los principales festivales, mercados del audiovisual a nivel mundial, y en concreto próximamente en el mes de abril, creo recordar también, estaremos en el propio Festival de Málaga también presentando lo que es el libro blanco del audiovisual. Desde luego, en este caso de la animación, el libro blanco de la animación, en un sector que es un referente. Tal vez el ajuste más significativo en materia cultural sea la paralización de las obras de la Ciudad de la Cultura. A ella se refirió el secretario general de Cultura, Anxo Lorenzo. A ver, eu vexo a cultura como un sector estratégico, igual que a automoción, ou igual que a pesca, ou igual que outros sectores que temos na sociedade galega. E o goberno tamén o entende así. Outra cousa é que nestes momentos, estes anos que levamos que estamos reaxustando programas, gastos, etc., o sector da cultura, igual que outros sectores, necesitamos tamén ter que redimensionalos, pois porque non hai máis disponibilidade de fondos públicos, non? E ao mesmo tempo que concretamos cales deben ser as prioridades, non, de gasto, cales deben ser as políticas que poñamos en marcha, tamén ao mesmo tempo necesitamos no ámbito da cultura, igual que noutros sectores, pero na cultura máis aínda, transmitirlle á sociedade, transmitirlle aos subsectores que forman parte da cultura a necesidade de que teñan unha visión industrial. Un pouco esa sería unha idea de traballo clara, é dicir que as industrias culturais, que non é un invento noso, nin é un invento de agora, isto é evidentemente un discurso e unha práctica que vende atrás, o sector cultural debe verse
en case todos os casos como unha parte da industria galega, da industria cultural, non? E nesa clave temos que ser capaces de buscar os elementos de colaboración e as sinerxías que podamos establecer entre o público e o privado para axudar ao desenvolvemento das industrias culturais. Esa é o punto de vista. Nós seguimos implicados en facer de Agadic, ou mellor dito, a través de Agadic, de facer unha estrategia e unha política de promoción das industrias culturais en todas as súas diferentes facetas e todos os diferentes sectores que conforman as industrias culturais. Presentamos hai pouco, aínda, a convocatoria deste ano das axudas, por exemplo, no caso da produción e coproducción, é dicir, case 3 millóns de euros, 2.900.000, que é algo, é a mesma cantidade do ano pasado, é dicir, que efectivamente, en outros casos tivemos que recortar, tivemos que axustar un pouquiño as cantidades nos programas e nas subvencións, pero no caso da produción e na coproducción de audiovisual é a mesma cantidade do ano pasado, é dicir, case 3 millóns de euros. Ou presentamos tamén a convocatoria das artes escénicas, máis de 1.200.000 euros. É dicir, que seguimos facendo, seguimos impulsando aquelas liñas de subvención nestes momentos a través da Agadic que consideramos prioritarias e que ademais que vemos que responde a unha necesidade do sector. Evidentemente, para non ser ni moito menos triunfalista, efectivamente outras liñas temos que eliminalas. Caso das axudas a guión, por exemplo, a guións orixinais, pero que non podemos atender todo. Entón, nese caso, a formulación que facemos é, este ano non, vemos a ver se o ano que ven, no ano 2013, podemos incluir no orzamento unha liña que vaya dirixida ao tema de guións, pero bueno, a cambio diso, por exemplo, nesta convocatoria que acabamos de facer agora pública, facemos unha nova convocatoria que é para festivais de teatro musicais, 200 e pico mil euros, é dicir que, digamos que un pouco as prioridades témolas claras, non podemos atender a todo, pero sí que creemos que estamos atendendo e podemos atender aquilo que é máis sensible e aquilo que neste momentos está garantindo un certo nivel de postos de traballo e, por lo tanto, de riqueza. A proxección exterior de internacionalización é fundamental. Quero dicir, todo o que é levar fora o noso produto cultural, da mesma forma que levamos os editores, para que poidan facer negocio fora, ou a través da asistencia a feiras, pois tamén no caso audiovisual estáse facendo un esforzo tamén, en colaboración co IGAPE, por certo, de unha maneira, ademais, un proxecto moi interesante, para conseguir que, para colaborar en que os produtores audiovisuais estean presentes nas feiras fundamentais e nos lugares onde se pode facer negocio, onde se pode vender. A venta de contidos, difusión. Claro, e onde incluso tamén se pode chegar a novos acordos de colaboración, novas coproduccións, non? Entón, nese sentido, para nós, este é un terreno audiovisual fundamental. Evidentemente, que os nosos produtores teñan ideas, teñan boas ideas, incluso que teñan proxectos de éxito, isto é algo que nos podemos facilitar ese camiño, pero que en definitiva ten que sair un pouco dos propios proxectos, das propias empresas. Temos o caso das Rugas, por exemplo, é dicir, dun proxecto pequeno, e que resulta que, cunha axuda por parte tamén da Xunta e da Televisión, que consegue un éxito absolutamente tremendo. Ben, pois un pouco a nosa idea é que ese tipo de proxectos que vai seguir habendo, que nos consigamos da nosa man axudarlles a visibilizarse fora e a estar presente en todas as feiras, todos os mercados onde debe haber unha presenza sustantiva dese tipo de produtos. Contra o que poida parecer, o que lle poida parecer a algúns, en Galicia hai unha actividade cultural tremenda, todos os días, hai un sustrato de actividades, entidades, asociacións, fundacións, a nivel de concello, a nivel máis xeral, máis global, enorme, grandísima. Nós, en principio, este ano a idea é manter a orde de subvencións para asociacións, entidades e fundacións sen ánimo de lucro, porque creemos que é unha vía de insertar recursos en un tecido asociativo, como efectivamente, tremendamente denso e tremendamente intenso. Pero tamén é certo que, independentemente de que haxa ou non esa liña de axudas, un pouco a nosa idea é buscar a máxima colaboración posible co asociacionismo cultural para poder, xa digo, haxa ou non haxa orde de subvencións, axudar en temas concretos. Ás veces pode ser, por exemplo, neste momento onde hai dificultade para moitas asociacións, a hora de reunirse, porque se está cobrando por todos os lados, poder ofrecer seguramente locais da Administración Autonómica para que se poidan facer reunións e sen cobrar absolutamente nada, ou, por exemplo, moitas veces a nosa axuda pode ir da man de colaborar en publicacións, en fin, cuestións que
complementen o traballo, como digo, e efectivamente moi intenso que se fai no asociacionismo cultural en Galicia. Hai moitos sectores que necesitan, dentro do ámbito da cultura, que necesitan unha atención especial, unha atención moi concreta. Necesitamos, por suposto, atender o sector audiovisual, que é un sector que crea emprego, é un sector que ten unha proxección fora de Galicia moi importante e que ten ademais unha posibilidade de exportación e de proxección exterior moi forte. Necesitamos atender as artes escénicas, porque as artes escénicas se cadra ten menos proxección exterior, pero sí que ten unha importancia capital dentro de Galicia, porque é un dos elementos que forma parte da nosa cultura en todos os lados, concellos, é dicir, que as artes escénicas chegan a todas as partes de Galicia e necesitamos tamén apoialas. Por suposto, o sector do libro, é dicir, o que é a lectura, o libro a lectura, ese é un sector que é industria, pero que tamén é unha parte moi importante do noso ser, en fin, de alguma maneira da nosa configuración de Galicia como que somos neste momento. Bueno, estou indo por sectores así un pouco máis concretos, pero bueno, hai un proxecto que para nós é un proxecto prioritario, que engloba moitos elementos e que ten que ver en xeral coas industrias culturais, que é a Cidade da Cultura. É dicir, o proxecto da Cidade da Cultura é un proxecto que estamos nun proceso de consolidación dese tremendo proxecto en termos de equipamento arquitectónico, equipamento cultural, e que agora mesmo a idea é darlle unha visibilización e un asentamento a partir dun plan estratégico que presentaremos nas próximas semanas. Nas próximas semanas? Nas próximas semanas, sí. Bueno, isto eu ás veces teño dito das próximas semanas, pero as próximas semanas pode ser un mes, 2 meses, quer dizer, non, vai ser nas próximas semanas cando presentemos o diseño do que debe ser esa Cidade da Cultura nos próximos 6-7 anos, un pouco é a idea que temos. E ese plan estratégico prevé el remate de la obra? Es decir, en este momento es una obra que está inacabada, que están paralizados los trabajos. ¿Usted cree ese plan estratégico contempla la posibilidad de que todos los edificios se rematen? O plan estratégico vai presentar unha estrategia para os 4 edificios que están, bueno, que a partir do mes que ven estarán xa totalmente en marcha e totalmente funcionando. Os 2 edificios que faltan, o presidente xa anunciou, incluso repetiu hai poucos días, que será o próximo goberno de Galicia, na próxima legislatura, que toma unha decisión de que facer. Este goberno o que fixo foi paralizar eses 2 edificios ata 2014, cun importante aforro. En un acto de priorización, non? Está claro. Eso efectivamente foi unha priorización no ámbito da Cidade da Cultura, porque considerábamos que o aforro que conseguíamos con eses 2 anos de paralización ia permitir facer outras cousas dentro do ámbito cultural. También con todas las críticas que le han llovido desde hace ya muchísimos años, ¿cómo se puede rentabilizar económica y socialmente en un momento donde realmente el gasto está contenido? A ver, a primeira idea con respecto á Cidade da Cultura, desde o meu punto de vista, ten que ser a de que a Cidade da Cultura representa un catalizador das industrias culturais de Galicia, eso en primeiro lugar, é dicir que a Cidade da Cultura debe contemplarse máis en termos de investimento que de gasto, porque realmente o que estamos facendo é investir nas industrias culturais de Galicia. Tamén estamos investindo en imaxe, que é moi importante tamén, é dicir, de imaxe cara fora, porque evidentemente o que se fai na Cidade da Cultura e o propio contido, equipamento cultural que hai ali e equipamento arquitectónico é un valor, é un elemento que tamén nos proxecta fora de Galicia, o sea, que tamén debemos velo desde ese punto de vista. E despois, como conseguir máis rendemento de cara ás industrias culturais de Galicia desde a Cidade da Cultura? Pois, na miña opinión, e un pouco seguramente vai ser o que estea detrás do plan estratégico, vai ser proxectar unha visión da Cidade da Cultura non como un simple lugar de consumo cultural, non como un lugar onde hai un investimento cultural para mostrar ou para que a sociedade galega e para que xente de todos os lados realicen actividades, senón que ten que ser algo máis, e ese algo máis ten que, na miña opinión, ten que vir dado por vincular 3 sustantivos que son cultura, empresa e innovación tecnolóxica, tecnoloxía, é dicir, eses serían os tres elementos fundamentais que teñen que estar presentes na Cidade da Cultura e que teñen que visualizarse no plan estratégico. A los pocos meses de asumir la Secretaría General de Política Lingüística, Valentín García estuvo en la mesa de entrevistas de Galicia Opina y apostó por una política integradora para la promoción de la lengua gallega.
Afirmaba usted hace unas semanas después de asumir el cargo en la Xunta de Galicia, en una entrevista realizada en un periódico, decía usted, y cito, el problema del gallego no se puede arreglar en unos años. Mi primera pregunta, ¿tiene un problema el gallego y cuál es su diagnóstico? No, a mí non me gusta falar de problema, ni siquiera me gusta falar de conflicto, non? Que é outra palabra tamén moi utilizada. Eu o único que digo que o galego nestes momentos o que está pasando é un desencontro entre certos sectores implicados na promoción ou na defensa da lingua. Non podemos dicir que haxa dentro da sociedade galega un problema lingüístico en sentido amplo, o que non pode deixar de facernos pensar en que o galego necesita promocionarse, necesita promoverse porque é unha lingua que é cooficial dentro dun territorio, cal quer decir que está en contacto con outra lingua moito máis mayoritaria en todo o mundo, como é o castelano, unha gran lingua, e que o galego como tal ten que buscar os seus espazos de uso. Non podemos esquecer tampouco que a sociedade galega cambiou moi poucos anos, moi rápido, dunha forma moi efectiva. Entón, todos os que estamos relacionados coa sociolingüística sabemos que a saúde dun idioma non só depende do propio idioma, da propia lingua, de que haxa soportes como gramáticas ou dicionarios, tamén depende da sociedade que a fala. E a sociedade galega está cambiando, entón os falantes e as falantes de galego tamén están cambiando. De onde surgiu a polémica? Outra vez en instrumentalizar o que foi un plan aprobado, como digo, unánimemente no ano 2004, non como unha referencia, que é o que debe ser. O plan debe nos marcar o camiño das políticas lingüísticas, e así o está facendo ata a actualidade. Todas as medidas que estamos aplicando, todas as medidas que estamos deseñando, teñen sempre unha concreción nese gran plan xeral de normalización lingüística. Que pasa? Que non podemos utilizar un plan outra vez como unha arma arroxadiza. Se o plan nos di que hai que avanzar no uso do galego no ámbito da Administración de Xustiza, por exemplo, non podemos tratar de pisar o acelerador tanto que a Administración de Xustiza ou as propias posibilidades da política lingüística desenvolta pola Xunta non nos permitan. Quer dizer, temos que ir efectivamente seguindo ese plan, pero en cada momento, en cada situación, en cada contexto no que nos atopemos, digamos que coa velocidade ou cos recursos que teñamos. O plan está perfectamente aceptado por todos, o plan témolo como libro de cabeceira da política lingüística galega neste momento, o que pasa é que hai momentos en que podemos avanzar máis nalgúna direccións e a outros momentos podemos avanzar menos, pero como digo é un documento moi ambicioso, moi extenso, con máis de 400 propostas en política lingüística. O sea, que sigue de plena vixencia. Segue con pleno vigor, e máis... Alegrame escoitar. É a guía que nos está levando a facer políticas lingüísticas en Galicia hoxe en día. Como contabilizamos o número de falantes en galego? É dicir, se o que estamos buscando é falantes absolutamente monolingües en galego, cada vez vai nos ser máis difícil atopalos. Non polo feito de que a xente non fale galego ou non saiba falar o galego ou lelo ou escribilo. As competencias de lectoescritura, como se lle chama en lingüística isto, están máis extendidas que nunca. É dicir, a xente sabe falar máis que nunca en galego, sabe escribir máis que nunca en galego, porque há un proceso de educación e de promoción da lingua escrita, máis que en toda a historia do galego. Que pasa? Que, efectivamente, secularmente, o galego ven arrastrando un problema de ter unha referencia social elevada, por decirlo de alguna maneira. De todos os xeitos, nos últimos anos, é un dos campos onde máis se avanzou. O galego estivo durante moitísimos séculos asociado a unha sociedade agraria que vivía da agricultura e da pesca, basicamente. Digamos que as capas altas da sociedade eran as que en ningún momento tiñan acceso, ni facían por ter acceso á lingua propia deste país. Nos últimos anos isto non é así. É dicir, é certo que xa Galicia non é unha sociedade agraria, é unha sociedade que viva da pesca, nada máis, senón que se produciu un gran desplazamento de poboación cara aos núcleos urbanos, que son os máis desgalicizados, por decirlo de alguma maneira. E aí experimentamos unha perda de falantes. Pero tamén é certo que o galego ten unha presenza que nunca tivo en outros ámbitos que históricamente foronlle totalmente vedados ao galego. Estou falando, por exemplo, da xustiza, da sanidade, das áreas gubernamentais, e aí avanzouse moito, aínda que, repito, isto non quede moito por facer aínda. Como lle sacamos o galego a chapa de que se fala galego se hai unha subvención?
como lle sacamos a chapa de o compromiso político, o carné de galego que decía antes o secretario xeral, e que é verdade, coincido con el, incluso o concepto de marca de clase, non? O sea, a xente máis mofa, se quere dar unha imaxe máis urbanita, pois empregar máis o castelán, e me gusta moito que se plantexaba da globalización, porque eu coincido con Caetano, pode parecer que é gracioso e que isto é algo que xa non é original, saiu con anterioridade, pero creo que por aí ten que ir, non? Nesta sociedade da globalización, como lle facemos entender a un rapaz que falar galego non é perder o tempo, non? Pois, en primeiro lugar, ensinándolle a querelo. O galego, como lingua propia, parte cunha vantaxe moi grande, que é que calquera rapaz, aínda que non fale galego, se ti lle preguntas cal é a lingua propia de Galicia, inmediatamente che vai dicir que é o galego. Por qué? Porque é un dos identificadores máis potentes que ten a nosa cultura e a nosa propia forma de ser e a nosa propia entidade cultural como povo, non? Iso eu creo que non o discute ninguén. Entón, a partir de aí temos que empezar a construir un ideario que nos leve a que todo o mundo pense que debemos defender o galego porque é unha cousa nosa. Igual que temos que defender as fragas do Eume, ou igual que temos que defender, non sei, o tecido empresarial de Galicia, ou que temos que defender, non sei, as nosas costas, non? Mais aínda, porque o patrimonio do galego é un patrimonio que todos levamos un pouco dentro, todos. O galego é un pouco de todos, é o meu, é o teu, é o de todo o mundo que o fale, e como digo, eu, incluso dos que non o falan, pero si o entenden, que son o 99,9% da poboación que temos en Galicia. Unha das grandísimas vantaxes que teñen o empresariado galego en calquera destes países é que en canto poñen un pé neles non necesitan un traductor. Bueno, pois algo tan obvio como isto, de que nós podemos interactuar no ámbito da lusofonía, estamos falando de máis de 120.000 millóns de habitantes. Pero sempre se toma un pouco de chiste isto. Sí, sempre se toma, pero é moi importante, pero que facendo da necesidade de virtude, ao mellor a situación económica que vemos fainolo ver máis rápido. Eu ainda hoxe pola mañá estive reunido coa Federación Galega de Parques Empresariais de Galicia, que son os empresarios moi xoves, con moita ilusión, e que enseguida viron a idea. Todo isto, xunto con asesores que temos neste ámbito, vemos como de repente se nos abre unha vía para potenciar o galego nun ámbito en que sempre tuvo bastante coartado. Os sectores económicos, socioeconómicos de Galicia sempre foron bastante reacios a esa lingua que dicíase que o pasar o Padornelo xa non nos valía de moito. Pero agora resulta que ao mellor non nos vale tanto o pasar o Padornelo e valenos moito máis o pasar un océano ou ir a implantar as nosas empresas nas economías máis emerxentes de África, por exemplo, neste momento, non? Os xigantes que son Angola, Mozambique e Brasil neste momento. Contrastada esta opinión con varios empresarios galegos que se están implantando alá, ou algunhas multinacionais que están xa que xa levan anos traballando ali, e que non lo corroboraron inmediatamente, que non é o mesmo para nada mandar a un galego traballar a Brasil, que en 2 días está interactuando coas empresas dali, sabe mandar un correo electrónico, sabe lelo, sabe entendelo, ou sabe para ir a calquera lado, pois iso é o galego. Iso é o galego que todos levamos dentro, como digo eu, incluso os que non o falan, poden facer uso del. Entón, temos que buscar as vías que nos leven a toparnos con ámbitos novos, con ámbitos de futuro. E eu creo que o galego ten futuro, ten moito futuro, seguramente nunha sociedade que aínda hoxe non é fácil de albiscar, porque é unha sociedade que vai cambiar moito, moi poucos anos, xa está cambiando, de feito, onde haberá presenza de outras linguas aquí, o inglés terá unha presencia moi importante, pero outras linguas que xa están chegando, que xa empezan a estar aquí, non? E que hoxe, só con botar unha mirada a algúns países de Europa, ou mesmo outras comunidades autónomas, como pode ser Cataluña, onde xa a terceira lingua é unha lingua árabe, xa non é siquiera unha lingua europea, non? Entonces, nese contexto é onde temos que buscar sitio ao galego, gañando ámbitos de uso, gañando lugares onde o mellor nunca estivo ou estivo pouco, pero o galego vai estar. O que dicía Caetano antes, temos que fuxir sempre dese discurso apocalíptico, dese discurso do perigo do galego que el dicía dentro do famoso informe dramático, que se chamaba así, ademais, do profesor Alonso Montero, que xa leva máis de 30 anos publicado, non? Podíamos remontarnos máis atrás, xa autores do século XIX que xa albiscaban que o galego, xa predecían que o galego, igual que hoxe, non? Temos que abandonar dunha vez por todas ese discurso. Temos que ter claro... Só Alfonso X confiaba no galego. Claro, temos que ter claro, por exemplo, para falar así de cifras macro, non? A UNESCO considera que unha lingua empeza a estar ameazada cando
ten menos de 100.000 falantes. Como digo eu, o 100.000 falantes o galego ten unha área metropolitana de Vigo. O sea, para facernos unha idea. Entonces, temos que abandonar ese discurso, temos que traballar todos xuntos a prol do galego, temos que estar todos facendo causa común do galego, cada un utilizando conforme as súas posibilidades lle permitan, conforme o seu entorno lle lo permita, pero abandonar dunha vez por todas ese discurso tan dramático e que tanto dano lle fai ao galego, non? Porque ninguén se quere instalar, ninguén aposta por un cabalo perdedor, ninguén aposta por unha lingua que está en perigo de algo, non? Ou que causa conflito de algo. O galego é unha lingua de futuro que nos pode abrir moitas portas, que é a nosa lingua propia, que é un dos tesouros máis grandes que temos na nosa cultura, e que está presente xa entre máis de 6.000 linguas que pode haber no mundo. Para que se fagan unha idea, o galego estaría no posto 50 de todas as faladas no mundo. É dicir, estes datos hai que saberlos, e hai que dalos a coñecer, empezar a poñer en valor as noticias boas que temos do galego, e non as malas, que tamén as hai, pero temos que corrixilas, non? Ver o galego como unha posibilidade e como unha porta aberta cara ao futuro. Bueno. La crisis económica nos obliga muchas veces a estar más pendientes de la prima de riesgo o del déficit público. Sin embargo, las artes, la cultura y el conocimiento no desaparecen de nuestra vida cotidiana. Esperemos que en adelante podamos dedicarle mucho más tiempo. Muchas gracias por su atención y pasen una muy buena noche.